Da Xunta Directiva do Partido Popular de Galicia a un paso do Nadal e de final de ano. Presidentes provinciais, querido secretario xeral do Partido Popular de España, Miguel Tellado, estimado presidente Rueda. É para min unha honra, precedendo a estes dous grandes políticos e mellores persoas, facer un balance deste ano con vós. Outro ano máis chegamos ao Nadal co partido que máis se parece aos galegos, o Partido Popular de Galicia, gobernando Galicia. Aínda que aquí, como sabedes, os que gobernan son todos os galegos e galegas o seu benestar, as súas preocupacións, as súas iniciativas. Como di o noso lema, Galicia goberna. Fronte ao desgoberno, fronte aos do non, a todo somos un seguro de vida para Galicia. Dixen hai pouco nunha entrevista que o Partido Popular de Galicia está preparado para todo. Iso, sumado ao traballo que cada día facemos, é o que verdadeiramente nos define. Despois duns anos, do ano 2023 e o 2024, con dobre convocatoria electoral, este ano 2025, sen eleccións, non foi tan diferente. Seguimos ao pé do cañón, traballando por Galicia. Para facerse unha idea, só desde o PPDG enviamos este ano máis de 1000 notas de prensa, empezando polo gran aniversario do 18 de febreiro, o encontro de alcaldes mozos e alcaldesas e tamén o do foro de alcaldesas, pero tamén encontros sectoriais, reunión con colectivos, visitas a concellos, 19 xuntas directivas provinciais e moitas máis locais e un longo etcétera. Ademais, fronte a outros partidos absolutamente paralizados e ocupados, uns en organizar manifestacións e outros en tapar os seus líos internos, tamén a corrupción, os escándalos que van directamente ao corazón do feminismo e en contra dos dereitos das mulleres, nós, no Partido Popular de Galicia, seguiremos organizando equipos, renovando e reforzando a estructura do partido. Este ano, seguindo a senda dos anos anteriores, entre congresos e xestoras, actualizamos 48 equipos. Seguimos sendo o partido con máis alcaldías, máis da metade de Galicia, con máis alcaldesas, 31, concelleiros, case 1.800, deputados nacionais 13, senadores 14, deputados e deputadas autonómicas 40, eurodeputados 2 e deputados provinciais 52. Son cifras que podemos decir grazas, e repito unha vez máis, ao traballo de cada día. Este 2025 demostrámolo máis que nunca no Partido Popular de Galicia. Temos claro que isto non se trata de estar cos galegos só en campaña, senón de contar con eles cada día. E temos a sorte de contar cun líder, Alfonso Rueda, grazas ao que Galicia goberna. Déixovos agora con el e con Miguel Tellado, desexándovos un bo Nadal e dando por feito que no ano 2026 comezaremos ca batería cargada ao 100%. Temos por diante novos retos, o máis marcado as eleccións municipais de 2027, pero quen sabe si antes teremos eleccións xerais. A verdade é que para nós sería unha magnífica noticia, porque eso suporía chegar á Moncloa co presidente Alberto Núñez Feijóo e co Partido Popular, porque realmente España merece un cambio. Bo Nadal e moitas gracias a todos e a todas e a comezar o ano con moitísima forza. Grazas. Bueno, moi bos días a todos e moitísimas gracias. Gracias ao Partido Popular de Galicia por celebrar esta xunta directiva de balance de ano para pechar un 2025 e marcar os obxectivos para o ano que vén, para o ano 2026. Un ano que estou seguro será tremendamente importante para Galicia, porque seguiremos avanzando, e será tremendamente importante para España, Porque dende logo abre as portas a un escenario de cambio político que está por chegar. Querido presidente da Xunta de Galicia e do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, secretaria xeral, Paula Prado, presidentes provinciais, deputados, alcaldes, moitísimas gracias a todos. Nós somos moito máis que un partido. Somos unha familia, a familia política que elixen os galegos cando queren conformar gobernos nos concellos, nas deputacións e tamén para Galicia. E para min é, dende logo, un inmenso orgullo pertencer a esta gran familia do Partido Popular de Galicia. Creo que, ademais, se nota que somos unha gran familia se ademais nos comparamos coas outras. Si vemos as liortas que hoxe protagonizan o Bloque Nacionalista Galego ou o Partido Socialista. A nosa é unha gran familia, un gran partido, un partido que demuestra cada día que está en forma e que está preparado, con un magnífico capitán al frente, Alfonso Rueda, un presidente al que los Reyes Magos le han traído un regalo por adelantado, que es esa encuesta que conocíamos esta misma semana, que deja claro que si el próximo domingo volviese a haber elecciones aquí en Galicia, el Partido Popular de Galicia, con Alfonso Rueda a la cabeza, volvería a cosechar una gran mayoría absoluta, la sexta mayoría absoluta consecutiva del Partido Popular de Galicia. Y es lógico que eso suceda. Y es lógico porque aquí en Galicia hay un gobierno que gobierna, hay un gobierno que funciona y hay un partido al servicio de esta comunidad. Es lógico, pero sobre todo es justo. Es justo porque es fruto del trabajo duro, del trabajo bien hecho, del trabajo discreto, del trabajo humilde y del trabajo continuado. No es casualidad. Es porque el Partido Popular de Galicia no baja la guardia nunca, ni se relaja, ni se confía, ni deja de servir al conjunto de la sociedad. Formamos parte de la vida de los gallegos, los defendemos cada día, les damos buenas noticias cada semana. La más reciente, la aprobación de los presupuestos autonómicos para el año 2026. ¿Cuánto le gustaría a Pedro Sánchez poder decir que el Gobierno de España tiene presupuestos para el año que viene? También le hubiese gustado decirlo para este año 2025 o para el año pasado, pero no puede decirlo. Aquí sí, aquí hay presupuestos aprobados un año más y aprobados en tiempo y forma como corresponde. Nuevas rebajas fiscales, cuentas cuadradas, los mejores servicios públicos, el mejor plan de inversiones para el año 2026. Y por eso el Partido Popular de Galicia tiene el respaldo abrumador de los gallegos cada vez que se les cita a las urnas. Porque somos un partido a su servicio, somos refugio, somos escudo, somos salvavidas de los gallegos frente a esa coalición de partidos que tenemos enfrente y que malgobierna España. Esa alianza de socialistas, populistas y nacionalistas que tanto daño le hacen al conjunto de España y que tanto ignoran a Galicia en el día a día del gobierno de Pedro Sánchez. Por eso aquí cada vez son menos y por eso aquí cada vez pintan menos. Miremos hacia donde miremos, el Partido Socialista se desdibuja, y aquí en Galicia más, y sus socios también. Si en 2024, aquí en las elecciones generales, el Partido Socialista, el PSdeG-PSOE, obtuvo 9 diputados en el Parlamento gallego, estoy seguro que cuando los gallegos vuelvan a ser citados en las urnas en 2028, mucho me temo que el Grupo Parlamentario Socialista va a caber en un Peugeot como el que Pedro Sánchez utilizó para las primarias. Porque van a menos, se hunden, y el Partido Socialista, de la mano del señor Besteiro y del señor Pedro Sánchez, está en peligro de extinción. Y en ese descrédito y en ese hundimiento continuado, no solo está el Partido Socialista, está también quienes les acompañan, todos sus socios. Por supuesto, Yolanda Díaz, que aquí la conocemos bien por sus méritos y sus deméritos. Yolanda Díaz, que ha vuelto a amenazar con coger la puerta y quedarse, que es la amenaza de esta semana. Tras los escándalos de estas semanas, pedía cambiar el gobierno de arriba abajo y al final resulta que se va a conformar con una reunión con Pedro Sánchez. Vaya papelón, qué poca dignidad, pero es la misma poca dignidad y el mismo papelón que hace el Bloque Nacionalista Gallego. Otros socios de Pedro Sánchez al menos hacen algún aspaviento de vez en cuando. Un poco de teatro para disimular, aparentar que se enfadan ante cada escándalo, ante cada nuevo robo, ante tanta infamia. Pero al BNG es que ni le preguntan si va a seguir apoyando a Pedro Sánchez porque todo el mundo lo da por hecho. Porque el BNG está abonado al Partido Socialista, porque no le queda más remedio y porque Galicia le importa más bien poco. Son como una extensión más del socialismo, un satélite que nunca se va a despegar de ese planeta de la corrupción masiva que es el Partido Socialista de Pedro Sánchez. Es que no se han separado ni en la Diputación de Lugo. Ahí siguen gobernando en coalición con el partido del denunciado por acoso y encubierto por toda la plana mayor del PSdeG-PSOE. Son un bloque, sí, un bloque de cinismo, un bloque de cemento armado, un bloque bien integrado en ese muro de la resistencia de Pedro Sánchez. Y le están acompañando y le van a acompañar en su caída a los infiernos. En esa tormenta perfecta de corrupción, de machismo y de extorsión que se los está llevando por delante. Sánchez ya no encabeza un gobierno, no, no, no. Sánchez encabeza un final explosivo, un final irreversible que comienza a resultar hasta patético solo observarlo. Qué comparecencia la de Pedro Sánchez el pasado lunes. Menudo balance hizo del año que finaliza. Es el balance de un marciano, de alguien que no tiene los pies en la tierra, de alguien que no puede pisar la calle y que, por lo tanto, no sabe lo que ocurre en su país. No se puede estar más fuera de la realidad de lo que está Pedro Sánchez. Vaya insulto a la inteligencia hacer como que no existe esa montaña de corrupción que les está aplastando. Qué insulto a los españoles ese triunfalismo en el que está instalado el presidente del gobierno. A todos esos ciudadanos, a todos esos españoles que sufren la subida desbocada del precio de la vivienda, que sufren cómo la cesta de la compra se dispara cada vez más y que ahora mismo están haciendo malabarismos para llegar a final de mes o encarar las compras navideñas de todas las familias. Y todas esas familias y todas esas personas tienen que escuchar a un Pedro Sánchez decir que todo va genial y que a los españoles les renta mucho tener un gobierno podrido como el que hoy tenemos España. Yo tengo que decirles que no. A España no le renta un gobierno que roba a manos llenas. A España no le renta que amañara los contratos durante la pandemia que nos tuvo a todos encerrados en nuestras casas. A España no le renta que amañara los contratos de obra pública, como hicieron todos los compañeros de partido de Pedro Sánchez durante todos esos años. A España no le renta que amañaran contratos en la SEPI, que depende de María Jesús Montero. A España no le renta el fraude masivo como el caso de los hidrocarburos. A España no le renta los turbios rescates de Plus Ultra o de Europa. A España no le renta que la Moncloa se convierta en el centro de negocios de Begoña Gómez, la mujer del presidente del gobierno, la catedrática sin título universitario. A España no le renta que enchufen a prostitutas amigas de ministros en empresas públicas para pagar los favores. A España no le renta la legión de presuntos acosadores que están saliendo día tras día en el Partido Socialista, ni su legión de encubridores. A España no le renta que el fiscal general del Estado haya caído por sentencia firme del Tribunal Supremo por delinquir, quien tenía que haber perseguido los delitos. A España no le renta que la UCO no dé abasto de tanta corrupción socialista que tienen que investigar día a día y semana tras semana. A España no le renta que el gobierno ataque el principio de igualdad, la separación de poderes y los pilares esenciales del Estado de Derecho. A España no le renta que su futuro lo decida Arnaldo Otegi, el heredero de una banda terrorista. A España no le renta que no paren de subir los impuestos y de empeorar los servicios públicos que dependen de la Administración General del Estado. A España no le renta que cierren las centrales nucleares mientras España se ve sometido a apagones que el gobierno no es capaz todavía de explicar. A España no le renta que los trenes se paren y que haya un caos ferroviario que atraviesa todo nuestro país de norte a sur y de este a oeste. A España no le renta un gobierno que el único presupuesto que es capaz de aprobar es el que elabora Ferraz en chistorras y lechugas, que es lo que hemos visto a lo largo de los últimos meses. A España no le renta mandar a la papelera de la historia. A España lo único que le renta es mandar a la papelera de la historia de nuestro país al gobierno más corrupto, al gobierno más incompetente y a un gobierno que se ha convertido en una amenaza para la democracia de nuestro país. Tenemos un gobierno Atravesado por la corrupción, pero todos esos casos de corrupción tienen un denominador común. Se llama José Luis Rodríguez Zapatero, la reina madre de la corrupción socialista a lo largo de los últimos años. Cada día está más claro. Lo hemos dicho en alguna ocasión, Zapatero es la reina madre de toda la corrupción moral y de toda la corrupción económica del sanchismo. Y tiene ya el agua al cuello. El cerco se estrecha cada vez más sobre José Luis Rodríguez Zapatero, que hacía reunido en un monte recóndito, sin cobertura, con un empresario oscuro que 3 días después era detenido por la Guardia Civil por el escándalo de Plus Ultra? ¿Qué hacía comunicándose con él y con otros miembros de esa trama a través de teléfonos opacos, teléfonos prepago, que no se podía conocer su titularidad? ¿Qué papel juega en el presunto blanqueo de capitales de esa trama vinculada con el chavismo? ¿Cuánto dinero ha pagado ese empresario detenido a las empresas de las hijas del exministro del gobierno del exministro socialista? ¿Lo va a explicar o va a esperar a que lo haga ante un juez porque no le quede más remedio que responder a los agentes de la ley? No es de extrañar que un tipo tan siniestro sea el referente de cabecera de Pedro Sánchez. Así está acabando el inquilino de la Moncloa. Ahora han decidido meterse en una cueva unas semanas, cerrar los ojos y taparse los oídos para no ver, para no escuchar lo que está presenciando toda España. Un aluvión de detenciones, registros, denuncias, dimisiones y escándalos continuados. Todos protagonizados por personas de la máxima confianza de Pedro Sánchez. Ninguno de ellos podría haber delinquido si no hubiese sido nombrado por Pedro Sánchez para el cargo que ocupaban y es desde el que delinquían. Todos protagonizados por personas cercanas, muy, muy cercanas a Pedro Sánchez, y que están hundiendo al PSOE en toda España. Presentó el balance el pasado lunes de este año, antes de que se celebren las elecciones extremeñas de este domingo. Y lo hizo para no responder del desastre que va a cosechar el Partido Socialista en las urnas en Extremadura este domingo. Porque será un desastre, estamos seguros. Y el único responsable de ese desastre no será el mal candidato que han elegido, el procesado señor Gallardo. No, el responsable de ese desastre electoral, estoy seguro, será también Pedro Sánchez y toda la corrupción que gobierna, que rodea al gobierno de España. Los extremeños van a decirle el domingo a Sánchez y a su candidato de paja, el procesado por el enchufe del hermanísimo, le van a decir lo que piensan de su corrupción, lo que piensan de su machismo y de lo que piensan de los ataques a la igualdad entre españoles. Lo que piensan de tanto ladrón, de tanto acosador, de tanto encubridor y de tanto enemigo de la democracia. Nosotros encaramos el año 2026 con un objetivo claro: consolidar la alternativa de gobierno frente al desgobierno de Pedro Sánchez. Nosotros nos dedicaremos a restaurar todo lo destrozado por el sanchismo durante estos 8 años de malos gobiernos en España. Lo explicaba Feijóo hace unos días. ¿Cuál es nuestra hoja de ruta? Y esa hoja de ruta está clara. Somos el primer partido de España, somos el primer partido de nuestro país y nuestra obligación es constituirnos en la alternativa real a tanto desgobierno y a tanto descrédito. ¿Y cuáles van a ser nuestras prioridades? Pues principalmente 4. Actuar de forma inmediata en 4 ámbitos en cuanto cambiemos el gobierno de España. Primero, impulsar una auditoría integral para ver exactamente hasta dónde ha llegado el saqueo y hasta dónde ha llegado el despilfarro de los gobiernos socialistas de Pedro Sánchez. Además, se hará una limpieza absoluta de las instituciones, despolitizar las instituciones del Estado y ponerlas al servicio del país y no al servicio del partido que nos gobierne en cada momento. Ahora están invadidas por comisarios sanchistas por todas partes. En tercer lugar, devolverle el dinero a los españoles, con una rebaja fiscal que haga justicia con las familias y las empresas esquilmadas por Sánchez y el sanchismo. Y en cuarto lugar, qué revolución, gobernar para todos los ciudadanos. Como hemos demostrado aquí en Galicia durante tanto tiempo, como hemos demostrado aquí que sabemos hacer. Se echará abajo el muro de Sánchez y recuperaremos la convivencia. En realidad, estas cuatro líneas de actuación son básicas, son el manual básico de cualquier demócrata. Gobernar para todos, aprobar una fiscalidad que no sea confiscatoria, garantizar la independencia de las instituciones y erradicar la corrupción. Así de básico. Pero tras 8 años de Sánchez, desde luego será una auténtica revolución en el Gobierno de España. Una revolución cívica para restaurar los pilares de la democracia, la convivencia y el buen gobierno para nuestro país. Y es lo que haremos cuando lleguemos al Gobierno de España. Rescatar al país de las garras del sanchismo, recuperar el futuro, construir oportunidades para todos. Volver a poner los problemas de los españoles en el centro de la política, y lo haremos gracias al empuje y a la fuerza de este gran partido que es el Partido Popular, con especial protagonismo en el Partido Popular de Galicia, el que nunca falla, el que nunca ha fallado. Os necesitamos a todos, amigos y amigas, dándolo todo, echando el resto. Quedan unos meses, pero estoy seguro que son los más decisivos. Sigamos trabajando a pleno rendimiento para darle a los españoles el gobierno que merecen. Uno como el que llevamos dándole a Galicia durante los últimos 16 años, como el que presidió Feijóo durante 4 legislaturas y como el que ahora lidera con maestría Alfonso Rueda. Os dejo con él, con vuestro presidente, con nuestro presidente, con el presidente de todos los gallegos. Muchísimas gracias a todos. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, en primeiro lugar, a todos por vir un día que non é sinxelo. Hai moitas cousas este venres xusto antes de Nadal, pero creo que estar aquí en esta reunión que eu creo que nos últimos anos a vimos facendo sempre un pouco para facer balance, moi pequeniño, porque xa fomos falando das cousas que fixemos estes días e tamén para aproveitar para vernos e felicitarnos neste lugar, ademais, que eu creo que nos trae bons recordos e boas sensacións. Aquí é donde celebramos as victorias das autonómicas dende hai moito tempo. Parece ahora, parece un pouco máis pequeno, pero cando está cheo de xente sempre é señal de que aquí vimos a celebrar e, polo tanto, creo que é moi bo tamén que hoxe estemos aquí recordando todo eso, o que foi pasando durante anos, o que nos trouxo hasta aquí, e o que está pasando agora mesmo. Falar diso, reflexionar sobre unha serie de cousas que creo que temos que ter claras para actuar de aquí en adiante. Benvido a Miguel Tellado, benvido a Miguel aquí á súa casa. Durante moito tempo foi o noso secretario xeral e, polo tanto, el ten un mérito importante tamén en todo o que conseguimos ata agora, no que nos queda por conseguir. Comprobamos que está en forma, como sempre, e eso está moi ben porque vai ter moito traballo por diante e, dende logo, vai ter toda a nosa colaboración. Vexo boas caras en xeral, algún estará cansado porque estamos estos días de celebración, pero a sensación pasa un pouco como nos colexios, no? Como cando estábamos no colexio, ves nas caras, nas actitudes da xente se os resultados foron bons ou non foron bons e se hai boas perspectivas. Sinceramente, creo que temos retos moi importantes por diante, pero tamén temos razóns para ser optimistas. Estos días que tuve unha ocasión de estar en bastantes reunións de Nadal, en pinchos que se foron facendo nas sedes, a miña sensación, pois eso, de optimismo, moita xente en todo, xente ilusionada, xente contenta e xente tamén consciente e responsable do que temos por diante. Creo que o ambiente destes días, a afluencia, moi numerosa ademais, na maioría, en prácticamente todos, quere decir que temos a sensación de que as cousas se están facendo ben e de que, e me parece todavía máis importante que eso, estamos preparados para os retos que temos por diante. Decía que non é o momento de facer balance, pero me gustaría simplemente repasar. moi resumidamente algunhas das cousas que conseguimos neste ano 2025. Un ano con boas cifras económicas, mínimos históricos de paro, hai que seguir traballando e mellorando, pero creo que estamos en cifras que nos permiten, como decía, optimismo. Conseguimos, non sería sin traballo, e pese á oposición frontal do Goberno central, que despois parecía que se quería apuntar un tanto cando fixo todo o posible para que Galicia non tuvera a súa competencia de xestión do litoral, a competencia de todos, que estamos empezando a desenvolver e que creo que nos pode dar moitas satisfaccións. Seguimos avanzando de xeito decidido nun compromiso para solucionar o que a día de hoxe é, eu creo que o principal problema, ou dende logo a principal demanda de moitísimos galegos e galegas, que ter un acceso a unha vivenda e unha vivenda digna, e polo tanto que xa esteamos en condicións de decir que anunciábamos na reunión que tivemos no goberno hai poucas semanas que xa vai estar todo en marcha para cumplir ese obxectivo de duplicar o parque público de vivendas en Galicia, que o ano que vén poidamos empezar a entregar xa as primeiras promocións de vivendas. Creo que isto é algo que do que temos que, a palabra non é presumir, pero repetilo moitas veces porque é o cumprimento dun compromiso comprobable, exixente e que vamos a conseguir. Igual que xa conseguimos, xa este ano foi o curso, xa foi o anterior e este ano o curso completo, donde a educación en Galicia é absolutamente gratuita, dende que entras na guardería ata que sales graduado na universidade si te esforzas. Avanzamos tamén, e Galicia vai ser a primeira comunidade autónoma en ter un centro público de protonterapia, seguimos sendo no ano 2026, se todo vai como está previsto, pode empezar a funcionar antes de que remate o ano que vén, e isto nos sitúa nunha situación punteira non só en sanidade pública, sino en algo tan importante e tan fundamental para a esperanza de tanta xente como é a loita contra o cancro e os avances en oncoloxía. Estamos dando pasos moi importantes en I máis G máis I, o noso I máis D, e ser elexidos para ter unha das poucas fábricas de intelixencia artificial que vai haber en toda Europa, quere decir moito da excelencia investigadora, excelencia científica e da retención do talento que temos en Galicia. Conseguimos tamén no plano político novas alcaldías para o Partido Popular de Galicia, e o que temos que facer agora, despois desas apostas e despois de eses cambios, é demostrar que os cambios merecían a pena e que os gobernos do Partido Popular se notan sempre e se notan para ben. E repetimos un ano máis o que para nós é unha rutina e o que para o resto de España, o decía Miguel e o sabemos todos, é unha excepción, que é conseguir aprobar os orzamentos un ano máis. E eu lle dou as gracias a todos os que fixeron posible este aquí o meu goberno e, polo tanto, moitísimas gracias por conseguir que Galicia siga sendo unha excepción de estabilidade. E, polo tanto, eu creo que o resumo deste pequeno balance, podíamos falar de moitas cousas máis que todos tedes na cabeza, é que temos un partido unido e forte, un goberno estable e unha Galicia que ten razóns con todos os problemas que temos por diante para ser optimistas. Esto nos ten que facer caer na autocomplacencia? Non, nin de broma, todo o contrario. Isto o que nos dá é un plus de obriga para seguir sendo máis responsables e para seguir traballando. E moito máis si vemos o que estamos vendo ao noso redor. Irresponsabilidade no goberno central, moitísima, por chamalo suavemente, Miguel o describía perfectamente, e irresponsabilidade nos partidos da oposición que temos en Galicia. Pouco máis vou a decir do goberno central, do goberno do Estado, que non se saiba, e o que non se sabe todavía, o que vamos descubrindo cada día, o que intentan ocultar e se vai descubrindo, <laughs> é que cada escándalo tapa o do día anterior. E estamos pendientes do que vai pasar no día seguinte. E as cousas que nos estamos enterando, que nos parecían imposibles, este goberno podrido, como decía Miguel Tellado, con toda a razón do mundo, creo que é algo que non discute absolutamente ninguén. Están abarcando todo o Código Penal, non hai ninguén libre de sospeita, e estamos vendo cousas tremendas. E insisto, o que supoño nos queda por ver. Ao final isto non se pode, non nos podemos resignar a que sexa algo cotidián, A que sexa algo que hai que aceptar como inevitable, por moito que o queiran ocultar, por moito que queiran mirar por outro lado, por moito que queiran negar a realidade, isto é insostible e, polo tanto, tense que acabar canto antes. Da oposición en Galicia, que vos vou a decir tamén, que non coñezamos, por resumilo suavemente, un partido nunha espiral de autodestrucción, como está o Partido Socialista de Galicia, increíble, increíble, cada día vemos unha cousa que nos sorprende máis e a conclusión ao final é que van camiño á irrelevancia máis absoluta, baseada na desunión, baseada nas incongruencias e baseado en que de repente se ven tantas cousas que moitos podíamos intuir. E ao lado o BNG, que por un lado consinte con todo, mira para outro lado, non é capaz de facer outra cousa que proclamas, pero nunca decisión, son os que o sosteñen en todas partes. Si tan pouco lles gusta, si tan insoportable creen que se está volvendo a situación, como se está volvendo no Partido Socialista, algo máis que palabras lles daría credibilidade para que non os identifiquemos ahora mesmo co único que saben facer, que é a confrontación, a negativa a todo, intentar incendiar as rúas, intentar incendiar o ámbito laboral e facer o que fan sempre, que ser un partido enfurruñado, un partido que dá leccións e un partido que ao final é absolutamente incongruente. Esa é a oposición que temos, por eso temos que ser especialmente responsables para o que temos que facer. Traballar o dobre. Traballar o dobre e traballar dende xa. Imos marcar un obxectivo neste ano que probablemente sexa o último, non o sabemos, como decían Pablo e Miguel, si vai haber ou non vai haber eleccións xerais. Ogallá que as haya para terminar canto antes con esta situación. Pero en todo caso sabemos que nos queda algo máis dun ano para as eleccións municipais, que temos que empezar a preparar ben. E a mí me gustaría, e poño aquí o compromiso diante da Xunta Directiva, diante dos que ao final tedes que traballar para que sexamos capaces de cumplilo, de que cando quede un ano, é dicir, no mes de maio do ano 26, dentro de 6 meses, cando menos, todos os cabezas de lista, os candidatos e candidatas, os concellos de máis de 20.000 habitantes estén designados para que poidan empezar a traballar. Este é o compromiso que poño enriba da mesa e este é o compromiso que temos que cumplir. E, polo tanto, nos queda moitísimo traballo por facer. Dende a unidade, dende a cohesión, dende a normalidade e dende a responsabilidade, vamos a empezar a traballar para que eso sexa posible. Para que? Pois para ter o millor resultado. Eu pido aquí, e isto sí que é un compromiso que temos que asumir dende o principio, ter un resultado histórico nas eleccións municipais do ano 2027, porque é o que Galicia necesita. E vamos a por eso e imos ter moitas alegrías, xa veredes. Sigamos traballando con humildade, sigamos traballando con responsabilidade, en definitiva, sigamos traballando sin distraernos, sin ceder ás provocacións que imos ter sen ningunha dúbida, sin copiar, dende logo, todas as malas maneiras, as autodestruccións que estamos vendo ao noso ao redor. Traballemos como a xente espera que temos que traballar. Traballemos como a xente recoñece o Partido Popular de Galicia e sexamos ambiciosos, reivindiquemos a boa política, que é a que sabemos facer e a que a xente vai buscar cada vez máis en nós. Desde logo non todo vale, non resistir é unha cousa e gobernar é outra. E ahora que algúns se empeñan en resistir, nós dediquémonos a gobernar. Resistir a toda costa solo lle compensa a que, como decía Miguel, di que estar no goberno renta. Estar no goberno non renta se non é para facer cousas polas persoas. Aquí ninguén está, e dende logo que ninguén pense, nin no goberno que eu presido, nin en ningún goberno municipal, aquí hai moitos alcaldes e alcaldesas, e os que tamén están na oposición, ninguén está porque lle rente persoalmente nada. A política que nós facemos non vai deso, vai de sacrificio, vai de renuncias e vai de facer as cousas ben. Polo tanto, eu nunca vou a presidir un goberno que non lle merezca a pena aos cidadáns. E vos pido que vos fagades o mesmo como estades facendo. Imos facer que Galicia siga merecendo a pena e imos seguir construindo unha Galicia máis grande, dende a Xunta, dende as deputacións e dende todos os concellos. Unha Galicia na que a xente nos recoñeza e unha Galicia que mire hacia adiante. Esa Galicia calidade da que tanto estamos falando últimamente tense que ver tamén na boa política. Polo tanto, pasade todos un bo Nadal, descansade, que o ano que vén vai vir con moito traballo, pero eu agardo tamén que con moitísimas alegrías. Mañán vai salir o vídeo de Nadal, donde varias das persoas que están aquí tiveron un papel protagonista, por así decirlo. Eu creo que quedou moi ben e ao final é un resumo do que queremos transmitir, que as cousas serias a veces tamén hai que tomalas cun pouco de humor. Polo tanto, os emprazo a mañán e esa será a felicitación que os queremos dar a todos vos e a todos os galegos. Moitísimas gracias.